A recuperación dos restos dos represaliados de Beira foi posible grazas a un convenio asinado entre o Grupo Istagra da USC e a Deputación da Coruña. Un convenio que contempla ademais a intervención da foxa de Serantes, en Ferrol e a de Boisaca, en Santiago de Compostela. Connosco está Sol Agra, deputada de Dereitos Civís do organismo provincial. Que tal, Sol? Moi boas. Benvida de novo a Ferida Aberta no 36. Moitísimas grazas, Nuria. Moitas gracias e moi a gusto aquí, como sempre. Tamén para min o é. Era todo un reto esta intervención, Sol, falábamolo hai uns meses, non? Un proxecto que de entrada se presentaba moi complicado, pero á espera de que finalicen os resultados están sendo magníficos. Pois sí, a verdade é que a información que había previamente, a que comunicaba a Asociación de Memoria Histórica da Lía, de Cultura Aberta de Carral, e que xa se valorara e que se consideraba que era un cemiterio que estaba moi removido desde que se fixeran obras, bueno, como pasou en moitos cementerios aí por a década dos 60-70, e que era bastante difícil que se atopara nada. Pero, bueno, estou moi agradecida ao equipo de Istagra, Surso Antelo, que foi o historiador que fixo a investigación, baseándose xa nesa información que tiña previamente a asociación, pero volvendo a consultar cas fontes orais que agora mesmo xa son como de terceira xeración, non? Que o difícil agora é atopar fontes, e ainda así no sitio que el dixo que podría haber aí un enterramento foi, exacto. O sea, a primeira carta que se fixo apareceu. Foron recuperados, foron polo menos localizados 4 corpos, dos que se conseguiron exhumar 2, supoño que se respiraba moitísima emoción en Beira, non? Moitísima. Estiveron estas 2 semanas acompañándonos moitos familiares, netos, bisnetos, sobrinhos netos, respirábase, bueno, é unha situación moi emotiva, moi dolorosa, e por un lado, bueno, son eses sentimentos encontrados, non? Moita alegría por atopalos e moita expectativa tamén por saber se estas familiares que se achegaron, os corpos que se atoparon van a ser recoñecidos como os seus despois dos análises xenéticos. Tamén é a expectativa de se van a aparecer máis, e se non son estes os que les están buscando, se poderemos atopar os seus familiares. Bueno, é unha situación complicada, emotiva, emocionante e tamén satisfactoria polo feito de que podamos estar facendo este traballo, que chegamos infinitamente tarde, pero por lo menos, bueno, estamos facendo. Claro, supostamente nesta fosa están os restos de 18 represaliados, como dicimos, localizaron 4 corpos. Tanto os familiares como as asociacións da memoria confían en que este proceso non se pare, non? Que se continúe traballando para exhumar os restos dos outros 2 que están localizados e tamén tentar buscar os 14 que seguen aínda supostamente baixo terra. Hai disposición por parte da Deputación para completar todo o proceso, Sol? A nosa disposición é total. Moitas veces non é simplemente a disposición, senón, bueno, tamén os fondos, os permisos, que a veces é complicado. Nós neste proxecto que incluye 3 fosas, recibimos financiamento do Ministerio de Memoria Democrática para poder facer este traballo en 3 fosas, que serían a de Boisaca, a de Carral e a de Ferrol, non? A de Serantes. Esta é a primeira na que empezamos a cata e tivemos este resultado positivo. Ben, nós tiñamos previsto facer aquí 2 semanas de cata, de exhumación. Apareceron estes 4 corpos. A nosa intención é, a vista de que canto máis íbamos abrindo a fosa, pero agora non nos daba tempo porque só tiñamos permiso para estas 2 semanas, canto máis abríamos máis posibilidades, parece que seguíamos atopando. Entón, a nosa intención é volver a facer unha intervención nesta fosa para dar con máis corpos e todos os que se son posibles. Claro. Si, esa é a nosa intención, sin dúbida. Supoño que os resultados que estades obtendo en Beira dan tamén moitos azos, tanto o SC como a vos, a Deputación, a hora de intervir en Serantes e en Boisaca, non? Que tamén son 2 intervencións complicadas. Moi complicadas, pola información que temos, moi complicado que en Ferrol que atopemos porque está o cementerio moi movido, xa houbo polo visto exhumacións
en outras datas sen ser de exhumacións oficiais. Bueno, toda a información que nos dan é que vai ser difícil, está o cementerio como moi cheo de fosas moi pegadas unhas ás outras, de lápidas moi pegadas unhas ás outras. A intervención que vamos facer agora, a cata que está prevista, é entre dúas ringleiras de lápidas e tampouco as intervencións teñen que ser tamén sempre moi respetuosas co que se atopa xa no cementerio. Non queremos tampouco crear unha alarma social de que podamos afectar algunha das tumbas que están actualmente colindantes. Bueno, son situacións complicadas. Agardamos ter tamén éxito como nesta, porque eso demostra que é posible que os familiares poden recuperar os seus corpos e demostra tamén que están, non? Porque vemos cada vez máis negacionismo ao respecto de que non lo inventamos, que non hai mortos nas cunetas, pero non, señores, siguen estando aí, porque todas esas persoas que buscan os seus familiares desaparecidos, esa enorme listaxe de persoas asesinadas e feitas desaparecer durante o golpe de Estado do 36 e a ditadura posterior, o franquismo, pues seguen sin aparecer, entón en algún lado tenen que estar. Por lo tanto, temos que seguir buscando. Deberíamos ter empezado a buscar moito antes e non se pudo facer e ainda estamos 90 anos despois do golpe de Estado intentando recuperar os corpos dos asesinados. Non? O investigador Santiago Macías di que cada foxa que se abre unha ferida que se pecha. Non sei se percibes tamén ese sentimento entre as familias, o ver que as pezas do puzzle van empezando a encaixar. Pois non sabría dicirche, eu costame moito poñerme no lugar deles, porque me parecen historias tremendas, non é simplemente aos asesinados, non as vítimas que estamos recuperando os seus corpos, sino todo o que pasaron esas familias, esa presión para guardar silencio, esas mulleres que foron sobre todo as vítimas que non mataron, pero que mataron en vida, porque foron sinaladas, rapadas, violadas, impedíronlles traballar. Temos ali a unha sobrinha neta dos asesinados que conta que a súa muller era maestra tamén e quitáronlle a posibilidade de seguir dando escola, que pasaron moitísima fame para sacar adiante a seus fillos. Esas historias que despois moitas veces non lle transmitiron xa a seus fillos ou netos por medo a que poderan volver a pasar diso mismo, que non podo nin imaginarme a dor desas familias. Por lo tanto, non sei moi ben que sinten eles. Non? Entendo que sinten moitísima emoción por poder volver a recuperalos, enterrar os restos de seus avó e bisavó coas súas a súa avoa, pero péchase esa ferida ou xa renunciaron á posibilidade de que haxa unha verdadeira reparación, porque realmente é moi difícil reparar cando a estas familias, moitas delas tamén lle roubaron as súas propiedades, quitaronlle as posibilidades de ter un futuro mellor. Podemos resarcilos de eso? A reparación é moi limitada, pero sin duda é un acto eu penso que de dignidade, non? De dignidade de todas o resto das persoas que non sufrimos eso, que vexan que nos sentimos solidarios con esa situación, que estamos compartindo os seus sentimentos e que entendemos que foi unha situación totalmente injusta, que foi un asesinato e que un Estado e un goberno e nós, desde as institucións, eu como cargo político, sinto a responsabilidade de tratar de reparar algo que se fixo desde cargos políticos, non? Pareceme que é de dignidade, sobre todo, de humanidade. Pois con esa mensaxe quedamos, moitos azos e moitos éxitos de cara a continuación desta campaña. Moitísimas grazas polo traballo que estade realizando, Solagra. Moitas grazas, unha aperta. Moitas grazas, Nora, polo teu traballo, porque tamén é fundamental. Grazas, un bico.